Neste momento ampliamos a información que dábamos hai un pouco. Un rapaz de 14 anos desaparece na zona, na lagoa de Pedras Miúdas en Catoira. O suceso acontecía sobre as 6:30 da tarde. Queremos ampliar datos, Rocío, a ver se sabemos algo máis deste suceso. Desde logo que sí, marchamos en directo a Catoira co propio alcalde. Pois acaban de chegar de momento os bombeiros de Pontevedra, pois a emerxencia 112 de Galicia, unha ambulancia tamén. Alcalde. Bueno, e acaban ahora mesmo de confirmarme que pois que encontraron o corpo do rapaz. Acábase de atopar o corpo agora do rapaz. Sí. Bueno, acabamos de confirmar, eu non teño constancia física, pero acaban de avisar agora de que acaba de aparecer o corpo. Sí. Mira, un segundo. Encontraron. Sí, están encontrados. Sí. Acabamos de confirmar que sí, isto xusto agora mesmo, pois están aquí ahora preparándose para o equipo médicos, bueno, pois para realizar os trámites correspondentes a unha ambulancia de Pontevedra. Pois así coñecíamos onte en directo en medio do programa esa triste noticia do falecemento dun mozo de 14 anos ao tirarse a auga na lagoa de Pedras Miúdas no concello de Catoira. O alcalde nos daba a noticia por teléfono ás 8:44 da tarde, despois de que os servizos de emerxencias estiveren buscando por ese rapaz, atoparon a esa hora o corpo sen vida deste mozo de 14 anos, como dicimos. Falta moita información, teñenlle que practicar a autopsia para saber cal foi o motivo deste falecemento, pero todo apunta a que se lanzou a auga desde unha altura moi perigosa. Despois de que acontecese todo isto, un equipo da Hora Galega estivo neste lugar. Tarde tráxica na lagoa de Pedras Miúdas, aquí en Catoira. Un rapaz de 14 anos faleceu logo de lanzarse á auga desde unha altura superior aos 10 metros. Os berros do seu irmán para que non o fixera foron en balde. Xoan Castaño e parte da corporación de aquí de Catoira, boas tardes, gracias por atendernos. Gracias a vos. Unha tarde que se truncou, que empezaba dunha maneira e acaba, iso, coa vida dun rapaz de 14 anos aquí en Pedras Miúdas. Sí, é certo, bueno, o suceso tivo lugar alrededor das 6:30, desde que estamos aquí, Raúl, o tenente alcalde, Roberto Concelleiro, bueno, confirmanos as peores previsións, expectativas, non, que había. Anda sobre os 10 metros, donde el se tirou, o corpo, cando localizaron, pois, aproximadamente a 7 metros e medio de profundidade, a consecuencia, pois, que acabou coa vida deste neno. Este de veciña da zona. Sí. Hoxe unha tarde dura, aquí en Pedras Miúdas. Sí. Quedas un pouco dolorida, porque é unha criatura. Ven vostedes, xusto nesa parte frontal desa embarcación onde está a traballar un mergullador, lembramos 7 metros de profundidade no punto no que supostamente caeu o rapaz, pero importante porque está rodeado de rochas e o que a esta hora se supón que puido impactar nesa caída cunha desas rochas. Solamente decir, pois, acompañar a familia e... Eu falei co irmán e díxome que había outro amigo que estaba nadando abaixo, e cando se tirou, pois parece ser que quedou boca abaixo. Cando viron que non saía para arriba, pois xa se alarmaron. O amigo que estaba intentou mirar a ver se podía facer algo, pero veu que non, e o irmán que estaba arriba, pois cando chegou ali tampouco xa viron. É dicir, viron que xa non podían facer nada. Trascendeu que xa desde un primeiro momento que dicía non te tires, pero finalmente... Efectivamente, eu que sei, a ver, este perigo sabemos que está aí. Perigos que non se ven desde arriba, entón va un espazo onde non se sabe o que hai de baixo. As advertencias neste caso non foron suficientes. Exactamente a esta hora, ás 10:31 da noite, abandona este lugar de Pedras Miúdas o coche fúnebre cos restos mortais deste rapaz de 14 anos que, lembramos, falecía, como hicimos, nunha tarde a priori tranquila. Os familiares, aínda presentes neste lugar, observan esta estampa con toda a dor, por suposto, que podemos oír tamén desde aquí.